Boas noites a todos. Esta é un momento moi grato para mí. Hai moitos amigos aquí. Percibo esa comunión, esa alegría de que significa amizade. Este libro, Nadie duerme, que foi na súa orixe Ninguén dorme, vai ser acompañado agora mesmo por dúas amigas máis. Agora mesmo tivemos a placer de ter con nos a Belinda Pérez e a Teresa Grande Piñeiro, e agora virá unha amiga miña moi querida, moi admirada. Todas as mulleres das que me redei esta noite son xente as que quero e admiro, non? As dúas cousas xuntas, inextricables. Pensei en que sería máis dinámico, tamén descargaría un pouco de traballo sobre min, o de facer unha serie de preguntas. Tamén podería servir de pé a que despois houvese un debate, o que vos preguntedes, ou que sigades algún rastro destas preguntas que eu me fixen e que lle fago a Xina. Veño con chuleta, porque sen chuleta non son ninguén, e decateime hoxe cando me imprimín que o Times New Roman 12 é un pouco pequeno xa para amiga, aquí estamos, para a presbicia da idade. Alguén con as gafas así de... Ben, eu cando lin Nadie duerme, o primeiro que pensei que era unha novela no sentido francés do termo, unha nouvelle, que se lee dunha tirada, pero ten unha digestión moito máis lenta, mesmo un rumiar durante moitas horas. Eu lina, a primeira vez que a lin estaba na cama de noite, entón lela dun golpe, pero despois ese golpe queda en ti, va rumiando todo iso que aparece na novela. Creo que describe moi ben Amparo no que cheguei a escoitar. Entón acabas tendo unhas cantas horas de insomnio, e dese xeito o título da novela convértese na porta, no fecho tamén, en un agoiro un tempo. A primeira vez que a lina como Ninguén dorme, non deixa de roldarme a pregunta, non? Porque non sei se todas, pero Amparo fixo, a súa, dixo a súa visión da novela en galego, a miña tamén en galego, pero resulta que esta novela de Xina, despois de ser premios xerais de novela, publicar Cardume en 2007, despois Dark Butterfly en 2012, sí? Chega Nadie duerme en castelán cando foi escrita en galego. O que eu quería preguntarlle a Xina é como foi para ti tomar esta decisión, e tamén como ves a posibilidade de publicala en galego. Pois realmente esta novela para mí foi un problema. Hai xa polo menos 4 anos, non? 4 ou 5 anos que puxen fin. O proceso foi absolutamente complicado, algo tortuoso, máis ou menos, hai 4 anos de todo isto. Entonces tiña aí este texto que non había maneira. É verdade que durante estes últimos anos deuse unha contracción do mercado do libro en galego, en xeral, do mercado do libro en xeral, non? E o problema é que as culturas pequenas sufrían dun xeito moito máis forte este embate. E agora mesmo, sen dúbida, é algo verdadeiramente heroico sair en lingua galega, tamén en lingua catalana, é dicir, que tampouco están as cousas tan sinxelas, pero desde logo agora mesmo o funil é moi estreito. O funil é tan estreito e evidentemente o que se promociona simplemente para a supervivencia son aqueles tipos de libros que teñen unha certa posibilidade
libros que están baixo a etiqueta de todos os públicos, ou todos os públicos. Agora mesmo é un mantra na nosa cultura que estamos nunha situación de emerxencia. Hoxe ou onte sabíamos que o libro galego non vai estar nas feiras de Frankfurt, de Bolonia e outra máis que non me acordo, importante. Sí, as grandes feiras internacionais do libro, o libro galego non vai estar. Entón, estamos nunha situación de prendidos todos os lumes de emerxencia, non? Realmente a situación é moi difícil. O problema é que cando escribes, cando estás aí, cando estás cun texto, cando realmente vale, iraches ter un texto e de repente non podes sair, é moi duro esa situación. Eu estaba nunha lista interminable de edición. Evidentemente, esta novela xorde nos momentos máis duros da crise. Non sei como que é o que perfil. A verdade é que o perfil non temos moitos bons agoiros, pero supoño que un pouco mellor do que vimos nunha travesía de deserto nestes últimos 10 anos terrible para o libro en galego, terrible. E a cuestión é que cando che colle no medio, Elvira tamén non pasou dificultades para un poemario premiado, para topar edición. A cuestión é que este libro que eu fixen non é todos os públicos. Este libro non pode entrar de ninguna maneira no sistema escolar. E iso, en literaturas minoritarias que teñen unha fragilidade nestes momentos enorme, é dicir, preocupante, é un problema. Entón, eu cansei de esperar. Cansei. En eses momentos estaba traballando con Pepitas de Calabaza en unha antoloxía de relatos filipinos e interesáronse polo que facía, envielles, e de repente atopei unha recepción que non tiña nada que ver coa que tiña aquí, e de repente entusiasmáronse co texto. En ese momento decidí aceptar a dor diglósica e escindirme. Pero evidentemente iso non se fai en balde, ti non cruzas os camiños en balde. E de feito, agora mesmo, isto é unha anomalía, porque realmente estamos facendo, e unha cousa que me está deixando impresionada, desde que estou facendo as presentacións, este libro está entrando nas mesmas canles, coas mesmos interlocutores, cos mesmos lectores que se estivese escrito en galego. Que é o que está pasando, realmente? Hai algo, non? De algún xeito, non podo non ser o que son. Xa, porque de algún xeito ti estás xa dentro do sistema literario galego, entón xa tes un público tamén, entón lete, coméntate, recensionate toda a xente que xa te leu anteriormente en galego. Non estás medio fora, medio dentro, como con este libro en concreto, non? Sí, é unha situación moi extraña, pero eu agardaba o silencio, agardaba o ostracismo total, porque eu cambiara de lingua. Iso hai uns anos sería visto, hai uns anos poñeríanme podre na prensa. Ninguén te puxo pobre? Non escoitei nin en privado, nin no Facebook, nin un... Que iso é curioso, é dicir, eu esperaba iso, eu estaba esperando a violencia. En 2017-18 non pasa nada, e iso asústame, que de repente o cambio de código non sexa un problema, que evidentemente sí que o é, e que evidentemente hai unha cousa, cando eu estaba aí atorada na liña de espera de Xerais, que non estaba resolto, e pasaban os anos, e eu quería sacarme sobre todo este texto en riba. Entón di, bueno, aquí hai unha oportunidade, polo tanto vou aproveitar sair en castelán, pero polo menos que iso sexa un reto intelectual para min, e intentar buscar de algún xeito un sistema intermedio, un tipo de linguaxe moi interferido co galego, non? Desestabilizar o español. E a primeira versión que eu lle dei a Pepitas de Calabaza foi unha versión moi interferida, sabedes, como unha especie de interlengua, unha lingua mestiza.
na que se veía moi claramente a presión do galego como lingua de fondo, un traballo estilístico sobre iso, non? Tiña un corrector de estilo moi potente, ao principio entenderon a Vale, dicir, corrixiron, pelexaronme a morte, normalizaron todo, pelexaron. Eu intentei manterme en moitas solucións ata a final, se estaba tan cansa que dixen, bueno, vale, o que sexa, vale, normalicemos, non se entenderá, bueno, o problema é iso, onde cale o espazo. Esa era unha vía posible, unha vía, por exemplo, que está investigando agora mesmo Luz Pichel está por aí, eu quería ir á liña Luz Pichel. Gustoume moito, claro, Luz Pichel está aí porque está introducida dentro do sistema castelán, pero o que viño do sistema galego e meterlles no castelán este mestizaxe non iban a asumir igual, porque eu, claro, na literatura castelán non son ninguén. Esa é a diferencia. Aí hai un ámbito, hai un espazo cheo de bombas que aparentemente pódese cruzar, pero non. E logo está a cuestión do esgazamento, a sensación de dor diglóxica que inevitablemente leva a cambiar de lingua, que está inevitablemente. Hai outra cousa tamén, que é situarse na encrucillada ou na duplicidade cultural e lingüística na que todos somos. Este texto é profundamente literario, por lo tanto está cheo de interferencias culturais, de citas literarias, de intertextualidade. E aquí realmente dialógase esta Rosalía de Castro, está Uxío Nogueira, está Cunqueiro por todo, está Ferrín, está agora mesmo, bueno, hai dous ou tres máis galegos que son fundamentais para organizar a ficción, pero tamén está Lorca, por exemplo, detrás. Este texto é moi mestizo culturalmente, como todos os somos, só que este texto revela o dun xeito máis claro. Entón é unha situación extraña, non sei que dicir, non sei se me gusta, como diría Lina, non sei se me gusta esta posición. E desde logo, eu intentei, logo teño unha novela que xa é bastante avanzada, e nun momento dado, tendo en conta o parón absoluto ante un tipo de literatura que non pode ser todos os públicos, que será agora mesmo no mercado editorial en galego, dixen, bueno, pois paso o castelán, e non, e seguen en galego. Entón, probablemente sexa unha incursión que indica de todos xeitos, que é moi sintemática, que indica que estamos en uns momentos especialmente delicados como na vida cultural, na vida literaria en Galicia. Hai un momento, bueno.
quería. Fue ella, esa pequeña puta de pechos duros. Fue ella quien me sedujo, mamá. Ella quien se refregó contra mí, quien sacó la lengua húmeda entre sus pequeños dientes para mí, quien me enseñó la rendija de su vulva. Ella era la que quería que la domase, mamá. Quería que le enseñase qué es un hombre. Y sabes bien que soy hombre, mamá. Sabes que se me ofrecen muchas más mujeres que las que soy capaz de cubrir. Así de fuerte y potente soy yo. Lo sabes, mamá. Todavía soy joven. Todavía puedo enseñar el camino del cielo. Todavía puedo elegir mujeres de todas las edades. La mía está tan gorda ya, tan vieja. El objetivo principal desde que nacemos es sexual. Ese es el origen de la tristeza humana. Ben, unha cousa que fixen estes días para tamén preparar estas preguntas foi botarlle unha ollada as críticas literarias, as voces que foron xurdindo nestas últimas semanas desde que saiu a novela. Unha delas é de Armando Requeixo. El alude na súa recente crítica a voltas, cito literalmente, relacións afectivas que se establecen entre os personaxes protagonistas. No lado contrario, ou polo menos para mí sitúase no lado contrario, Teresa Moure, que fala da absoluta soidade que define estas personaxes, malia as súas eventuais conexións. Eu particularmente estou moito máis con Moure que con Requeixo, non? Eu vexo aí, malia esas conexións, non chamaría relacións, entre as personaxes vexo moitísima soidade, máis desafecto que afecto. E o que eu quería preguntarche é como chegan a ti esas personaxes e se ves que é posible, tal como está no libro, tal como ti o pensaches, o cariño entre eses seres que aí aparecen nese non lugar no que transcorre o relato. É posible falar de afectos como di Requeixo, ou por que palabra ou palabras deberíamos sustituir este sustantivo? Xa, aí está a cernada do relato, de feito. Esta novela, e de feito hai unha crítica en castelán que me fixo moita gracia, a que esta é unha novela sin filtro de Instagram. Estamos afeitos a vivir nunha sociedade na que estamos continuamente relatando o noso devir, aplicando filtros de embelecer, non? A realidade. Esta novela opera do xeito contrario, pon os filtros, pero filtros para que nos vexamos horrorosos. É dicir, non é que de algún xeito o que fai é eliminar toda a beleza e deixar a parte que tamén temos. Todo isto que se ve aquí, que pode ser tremendo, non? Pode ser un rollo de realismo sucio, de tremendismo. Todo tremendismo, todo realismo sucio non está inventando a realidade. Simplemente está sacando outras partes, está eliminando o balanceo. A min interesame eliminar o balanceo e sacar ese filtro de beleza para reflexionar sobre como construímos os afectos. Eu creo que efectivamente que aquí todos estamos sós, pero espero telo trasladado na novela. Penso que estamos sós, pero desde dúas partes diferentes. Curiosamente, mentras armaba, xurdeu
xorderon dúas vías paralelas que se completan curiosamente. Por unha parte había do budismo, digamos así, non? Decir, aquela que che di que ninguén nunca falou contigo, ninguén pode amar, porque non é imposible, ninguén te pode amar, non? É imposible, porque a imaxe, a xente diríxese a imaxe que ten de ti, que é unha imaxe que cambia continuamente e que non és ti, non? Cada un fala consigo a soas. Esa é a verdade do budismo. Non parece moi budista. No, pero que hai budismo por detrás. Logo xa explicaré. Pero esa idea, a mí parece terrible, non? Decir, esa historia de que realmente nos esforzámonos por comunicar. O budismo che dicir que, decir, non paga a pena, estás só. Todo o mundo ten unhas proxeccións, uns relatos psicolóxicos. Ti nunca estarás aí. Polo tanto, ese fantasma do enamoramento, o fantasma do amor, o fantasma da parella, está mal feito. De aí toda a dor que leva a parellada. E por outra parte, outro dos pilares para chegarme por aquí era a batalla e o marxismo. Supoño que non se ven, pero é así. De feito, Bataille e o marxismo xúntanse na figura dunha escritora que a mí me interesa moitísimo, que é Elfriede Jelinek. Non sei se a coñecedes. De feito, ela intenta crear esa simbiose. Jelinek o que fai é diseccionar a violencia en termos de clase, en termos de subalternización. Aí interesábame analizar o mecanismo de como construímos un desexo, como construímos o interdicto. Parece que o desexo feminino está moi pouco narrado. O funcionamento do noso corpo está moi pouco narrado. É a visión dos homes os que hai case sempre. Eu aquí nesta novela falo dun aborto. Apenas se hai nada sobre os abortos. Lemos cousas dos homes que falan de abortos dun xeito absolutamente cosmético. Eu así recordo únicamente a carta a un neno que nunca naceu, de Oriana Fallaci. Non sei se recordades vos algunha disección do fenómeno do aborto que coñezades literariamente. Como pode ser? Sí, María José. Son noxento. En Son noxento aparece, sí, tamén. Ai, sí, Son noxento non cholín aínda. Pero vale, pois teño que ler xa. Pero como pode ser que algo tan importante como para nós é tan habitual, é tan presente como o aborto, non teña unha entrada, unha reflexión na ficción? Como pode ser? En xeral, como follamos as mulleres? Hai unha chea de novelas nas que se fala de como follan os homes e como se imagina que as mulleres gozan, por exemplo. Cando entras nestes temas dis, Dios, non pode ser que a estas alturas, en 2017 todavía, esteas pisando certo territorio descoñecido, non descoñecido non, coñecémolo, pero isto dice que non hai referentes literarios. Temos moito que traballar, moitísimo que facer. Todo ese espazo hai que ocupalo. Di Jelinek que si alguien tiene un destino, ese es su nombre. Y si a alguien se le impone un destino, esa es una mujer. Esa verdade incómoda está na novela, tamén. Como construímos o desexo, como nos obxectualizamos, unha maneira de impedir o gozo. Como, de algún xeito, vivimos o noso corpo como unha prisión.
E aí saco a Silvia Federici, tamén unha teórica que me interesa moito. Ela di que a primeira fonte de riqueza e a última fronteira do capitalismo é o corpo feminino, que identificar o corpo co privado é un erro, e que precisamos dunha política do corpo que explique como este pode ser tanto unha fonte de identidade como unha prisión. Iso é o que busco, analizar como construímos o noso corpo como unha prisión. E xa está. Viajar en el tiempo y perdonarnos. Perdonar a la madre, perdonar al padre, comprenderlos. Esa es, en realidad, la triste y necesaria lección de la madurez. Que no duela, sobre todo que no duela. Matizar la cicatriz hasta volver la finísima línea. Ese era el trabajo en el que había empleado la vida que lo alejaba de aquel adolescente de hace 30 años. Lo más seguro es que para aquel muchacho el cómodo burgués que ahora era no fuese bastante. También la mujer siente ese efecto anverso, esa conmoción que la lleva a juzgarse a sí misma con los ojos del adolescente que fue. Piensa en sus padres, en su dureza, en las equivocaciones y el desamor con que tanto la habían dañado. ¿Cuándo comenzó a olvidar? ¿Cuándo comenzó a borrarlos, a convertirlos en quienes no eran, a envolver el pasado en una pátina de mentira? Piensa en sus hijas. Sí, había sido justo ahí cuando su odio había comenzado a quebrarse. Esa es la cadena que nos ata, que nos amordaza. No ser ya nunca más libres, nunca más únicos, viscerales y puros. Ese pacto que viene con el instinto del nido, con el arreglo de la cueva, con la tibieza y el silencio necesarios para hacer que crezca un ser humano. Tanta blandura confusa. Piensa en el gesto que había hecho hacía horas. Romper la cadena, negarse a repetir el pacto tácito, liberarse de un juez implacable en el futuro, el no nacido. Volvo a Requeixo, porque na súa crítica di que esta novela, Que nadie duerme, a tradear a indiferenza do políticamente correcto. Este é un tema que a mí me interesa particularmente, a corrección política, e quizás por iso está un pouco relacionado co que dixeches antes, que é unha novela que nunca entrará no sistema escolar, non? Precisamente por esa incorrección, incomodidade, o atrevemento, non? Dureza tamén. Para ti, que crees que pode haber de inconveniente nestas páxinas parasolladas instaladas na corrección? Quizáis o tratarse dunha novela, como di Moure, fora de xéneros, fora de modas, fora de pautas. Podes contarnos algo da túa experiencia alrededor desta corrección política durante o proceso de edición da propia obra? Bueno, durante o proceso de edición, evidentemente esta novela estivo na cola de edición e non chegaba o momento de publicala, basicamente por o tema que trata. Evidentemente aí xa a corrección política leva a unha invisibilidade de elementos que poden ser desagradables, dicir, ou pouco vendibles para o gran público. Hai moito sexo, debería ser vendible.
pero que este claro, decir, é que aparentemente, si hai moito sexo, son tres parellas, unha noite nun hostal de Benavente, que o lugar me interesa moito, porque supoño que todos vos, a maioría de vos, bueno, está Josian que vasco, pero a maioría de vos, bueno, e Dori que naciches xa en Zamora, non? Non, aquí. Na Limia, bueno. Pois a Limia é unha zona tal, pero para nós, non sei se vos recordades a primeira vez que saístes para Meseta. Eu supoño que ese é un momento fundamental nas nosas vidas. A primeira vez que vemos a Meseta, os campos de Castilla, é impresionante. Iso é algo que queda... hai unha conmoción. E de repente o que sintes é un non lugar, porque eu cada vez que vou por Castela, e en concreto por Benavente, que é o borde xusto, antes de entrar, a sensación é que non entendo nada. Provócame moita incomodidade, non sei se a vos. Hai algo nese mundo absolutamente extraño. Unhas pautas culturais que eu non comprendo e un valeiro absoluto. Entón, ese lugar xa me parece moi interesante no sentido de que está valeirado é un lugar absoluto, non? É un lugar para absolutos, é un lugar onde a cultura empeza a... para min, ese lugar, poñer os personaxes nese lugar, nese borde, nese lugar perdido onde ninguén espera nada, dá lugar a liberarse de filtros culturais e, polo tanto, a reclamar animalidade. Este é unha novela da vivencia da animalidade, e a vivencia da animalidade desde o punto de vista de xénero é recoñecer que nós somos máis débiles, por exemplo, e que frente a instinto predador do macho, nós estamos de algún xeito biolóxicamente condenadas, non? A esa reacción. Todo ten que ver con esa historia primitiva, con ese rollo límbico que existe por máis que lle poñamos capas de corrección política. A idea é ver como ese instinto pervive en xente que en principio non tería que ter ese tipo de discos, non tería por que caer. Hai pasaxes nas que se fala directamente do masoquismo, por exemplo, non? Do prazer na humillación, no prazer na dor. A cuestión é como se fai posible iso. Por qué? Por que creamos un interdicto e un imaginario erótico que nos leva a asumir esas leis, digamos, biolóxicas? Iso é moi incómodo, e vémolo día a día. Por lo tanto, non se ve unha imaxe dos homes malos e as mulleres boas, senón de nin o contrario, nin as mulleres malas, realmente simplemente é ver onde chapoteamos nas relacións entre sexos, ou nas relacións con os nosos propios sexos, onde chapoteamos, onde nos sentimos víctimas, cazados, predadores, onde perdemos a dignidade, onde cruzamos os límites, onde nos odiamos. Esta é unha novela tamén sobre o paso do tempo, sobre o deterioro do corpo. Clarísimamente, como vivimos o deterioro corporal, como vivimos a nosa animalidade. Iso non é políticamente correcto. Pero
La muñeca de plástico abre las piernas. Deja practicable el orificio. El dildo mecánico vibra y rota. Va derecho al objetivo. Cava. No hay belleza, tampoco fealdad. En la gélida noche de enero dos cuerpos se enlazan, encajan como piedras en serie en la cadena del deseo humano. Carne sobre carne. No hay calor, tampoco mentira. Solo la fricción localizada en el sexo. Ella cierra los ojos, bloquea la nariz. No quiere que nada le recuerde que encima de ella jadea un hombre. No quiere ver al otro, al exacto animal que la cabalga, al deforme sustituto de su ansia. Nada le interesa, excepto su verga. E corta, segundo Moure tamén, Nadie duerme corta e córtanos por dentro. O lela, tanto a primeira como a segunda vez, eu sentín incomodidade, sentín desasosego, sentín noxo, sentín ansiedade. Que sitio crees que pode ter unha literatura de tal xeito perturbadora, non? Inquietante, nun mundo xa tan desasosegante en por sí, onde a maioría quere fuxir por vías máis amables, máis cómodas, máis acomodadas. Aquí volvo a Bataille. Eu lín compulsivamente l'Histoire de l'œil, non sei se vos lestes l'Histoire de l'œil, a historia do ollo. Debe ser o texto máis duro. Ti a liches, María Xosé? É un dos textos máis duros, máis salvaxes que aínda hoxe en día poden lerse en literatura. Bueno, Bataille ten un libro que a literatura é o mal. Escolmo algúns fragmentos que me parece que dan moito pé para isto, para explicar, bueno, para facer un pouco fronte a tua pregunta. Di Bataille: na literatura a angustia está implicada e a angustia sempre está fundada sobre algo que vai mal. E tamén di: a literatura non nos deixa vivir sen facernos ver as cousas humanas na súa perspectiva máis violenta. E tamén a literatura a que permite ver o peor e facerlle fronte. Ese valor catárquico é fundamental. E a literatura, de feito, funciona aí. A literatura, nos non nos sentamos a escribir. Ti non, Elvira, ti tampouco, María Xosé, ti tampouco, Forca. Non nos sentamos a escribir de cousas cando nos sentamos que nos enchen de gozo. Podemos encher en gozo, podemos dar pinceladas de gozo, pero non é esa a pulsión fundamental. Sentamos a escribir porque de repente hai algo que vai mal, non? Básicamente esa pulsión. Nos simplemente somos uns medios, estamos aí, uns chamarileiros, e utilizamos tal, creamos unhas historias, pero temos ese valor catárquico. Simplemente nos recollemos como mediums, así, como esponxas, recollemos todo o que escoitamos e todo o que vemos que non funciona ao noso redor, e devolvémolo para que haxa unha posibilidade de decatarse do mecanismo. Isto simplemente é o xeito de ser consciente de que mecanismo de cal é o mecanismo que nos fire, de por que o pasamos mal. A mí non me gusta pasalo mal. Porque nos gusta pasalo mal. A cuestión, a mí iso non me parece unha función menor. Eu creo que iso debería estar debería ser moi protegido, non? Na literatura, non? Eu creo que a literatura basicamente o que fai é un espello que poida producir unha catarse, e que o texto, cando ti leas un texto, cando remates, sexas algo diferente, que haxa algo que en ti que te move, sí, que te desloca.
os textos teñen que ser incómodos. Hai unha cousa, cando saiu a novela agora en xaneiro, nunha librería de Zaragoza, librería Cálamo, poñenlle algunhas novelas, poñenlle unha faixa, non? Coa impresión dos lectores, dos libreiros, tal. E puxeronlle a miña, non me gustaría estar en la piel de ninguno destos personajes. E dixen eu, que ingenuidade, porque realmente, calquera de nós se podería ver reflectido, aquí estes non son personaxes, son como especie de marionetas, son como tipos. Eu non tiña a idea de facer un personaxe, eu quería facer unha especie de caixa, de arquetipo, na que todo o mundo, de algún xeito, pudese lanzar as súas proxeccións. Por lo tanto, aquí, nas miserias de aquí, estamos todos. Todos temos parte de todos. Claro, claramente. Entón, dice, non me gustaría estar na pele destes personaxes. Anda que non. Claro, senta aí que che vou decir en que momento. Está claro. Entón, creo que é importante. E logo esta historia, que eu creo que nomear o corpo como mulleres, eu creo que nós temos a obriga de falar do corpo moito, falar do corpo dun xeito de nomear o escurecido. Necesitamos falar da regra tamén, de todo o que cheira, de todo o que está limpo, porque aquí huelen as cosas que non huelen. Necesitamos falar moito do corpo basicamente para desfacernos dunha vez do corpo, porque aínda somos demasiado corpo. E a nosa maneira de liberarnos é falar moito do corpo, habitalo aí, rompelo, para comezar a ser suxeitos plenos de vez. Despois de sentir esa incomodidade, arrepío, noxo, desasosego, tamén me pregunto que é entón o que fai apetecible esta lectura. E pregúntase tamén Alberto Salazar no blog Libros e Literatura, que fai unha reseña crítica moi interesante tamén. Para min, despois de ler a novela, o que fai tan interesante ou apetecible esta lectura é o urdido perfectamente traballado da lingua, como teces os fíos da lingua, as escollas léxicas, as repeticións, as metonimias, é dicir, unha beleza da lingua, podería dicirse, entre o cascallo, como nos levas sen piedade á sordidez, a desesperanza, como nos cativas coa fermosura do repugnante, sentimos repugnancia, pero ao mesmo tempo estamos encandiladas con esa forma de mostralo, como nos toca e nos revolve por dentro, que é algo para mí fundamental que consegue a literatura que a mí particularmente me interesa, que me mova da miña posición, que me sinta tocada, movida, revolta. É como nos deixa pensando no que somos e no que podemos chegar a ser ou no que fomos nalgún momento tamén. E a pregunta é, que foi o que te moveu a ti para escribir esta historia? E se sentiches tamén ti algo desa náusea dos teus protagonistas? Por unha parte, desde un punto de vista estilístico, a mí me parecía moi interesante, como punto de vista do narrador, como a posición do narrador, utilizar un rexistro absolutamente contrario
a temática que estaba tratando. Entón, claro, decir, a miña linguaxe é o máis requintada do que son capaz, moi literaria, moi buscando a beleza. Aí hai un esforzo estilístico de Uribe, de frase por frase, moi traballadas, buscando sonoridades, e efectivamente achegándome máis a poesía do que propiamente a narrativa. Arrancando un libro de poesía. Sigo pensando que non son exactamente unha poeta, que este espazo me resulta máis agradable, pero bueno, decir, non sei nunca. E logo está a cuestión dos xéneros, non? Decir, tamén me interesaba que esta novela é unha novela, pero pode ser un poemario e podría ser tamén unha obra dramática. De feito, hai fragmentos que parecen Teatro. Ser teatro, non? As Sí. Fragmentos que parecen poesía, o fragmento que onte creo que foi colguei en Facebook, era a páxina 65 do libro, podería ser perfectamente un poema. Sí, xoguei, porque realmente os xéneros nunca foron moita verdade, pero que agora mesmo non teñen ninguna vixencia, non? Realmente cando escribes agora mesmo, ninguén de nós ten claro, non? Silvia, que son os xéneros? Claro, agora mesmo, supoño que son os 70, mas eu sei, sí que os xéneros máis ou menos os escribías de acordo a uns parámetros, non? Ainda que de todos xeitos aí estaba todo experimentalismo. Claro, a ti Linte, o primeiro foi a orella no buraco, que iso era unha marcionada, que era unha pasada, era moi diferente. Aí non había unha vontade narrativa de contar historia. Claro, realmente isto leva sendo mentira hai moito tempo dos xéneros. Por lo tanto, aí hai unha busca extrema na lingua e unha busca extrema tamén na arquitectura textual. Pero tamén hai unha busca no límite, é unha novela de límites. E eu o que quixen é narrar o que a mí me resulta insoportable. Ata onde vou aguantar que é o que resulta máis insoportable? Ata onde aguanto e ata onde imagino o insoportable. Ese era o meu reto, escribir do que me parece insoportable. Feito nese sentido, eu creo que escribo para buscar os meus límites. Supoño que todas o facemos, non? Cando te podes dicir, buscas os teus límites, por onde rompes. É un xeito de autocoñecemento, por onde rompemos. Escribo lóxicamente contra min mesma, que ese non sempre é así, pero eu escribo contra min mesma e eu escribo contra o meu supereu, clarísimamente, contra ese mecanismo, e tamén escribo evidentemente para desaparecer. Antes de ler o que eu fixen, que non é gran cousa, quería contarvos un pouco como eu cheguei á vida desta muller increíble e como ela chegou a miña. Chegou tarde, pero chegou como un elefante en unha cacharrería, vamos. Chegou coa súa enerxía, coa súa vitalidade, con esas ganas de facer cousas que xa me gustaría a min, porque direivos que Sina é capaz de estar cociñando unha lasaña, tinguindo o pelo, pendente dos deberes de Sara e preparando as clases de Pontevedra. Ela é así. Claro, os que non temos esa sorte, as que non temos esa sorte, pois levamos a vida de outra maneira, pero nos encanta ter un referente así tan vital, porque Sina é vida, Sina por riba de todo é vida, é vital. Eu ás veces pensaba hoxe antes de vir para cá, que Sina é unha crisálida convertida en boloreta. Nos gustanos moito as bolboretas, verdade? Moitísimo. E eu sou unha tartaruga. Quero dicir que tomo a vida con moita máis calma. Tamén é certo que vou a modo, pero acabo chegando. E quero dicirle unha cousa moi importante. Ela di que eu podería crear se perdese o medo a falar de min. Teño cousas que dicir, todos temos cousas que dicir.
E dime, Ampariño, escribe, Ampariño, que ti podes, pero mira, que como escribes, pero por que o gardas, por que o achantas, por que o tragas, ver que vomita aí todo o que sentes. Pero digo coa boca pequena, porque ela sabe que se eu fago eso, a ti non te lê nadie. Tamén é verdad. Claro, entón a ela medio lle interesa terme así. Exacto. E eu deixo-me querer, descoito e tal, pero bueno, facemos un tándem interesante, moi interesante, moi interesante. Recordas a Maelok e o canon de Patchville na miña casa, que nos dieron las 10 e las 11? Sí? Vale. Un Nadal intenso. Un Nadal intenso. Daquela, quero vos contar, eu lín a novela, a ver, a anécdota foi que ela mandoume a cachos borranchos da original en galego, e unha das veces eu estaba aspirando, cousa moi normal nunha ama de casa, que limpe, claro, e que non limpa, e vin o portátil e vin ese cacho de texto, e eu seguía mentres lía o texto, pero fun facendo así, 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 botei o aspirador por un lado, aseonlleime, quedei así, e digo, bueno, a nena perdeu o norte, porque aquilo era unha cousa impactante. Desde aquel cacho de texto que eu lín, non volvín ler máis nada, pero outro día, claro, lín a novela. E aquí, o que eu lín da tua novela, querida, para a posteridade. Nadie duerme é un desgarro, un violento e inesperado atentado contra a facilidade do lector. A noite eterna é súa excusa. O escenario delirante que acubilla os insomnes, que como marionetas movidas polo demiurgo cóspennos en piedade directamente a cara sen previo aviso, a miseria que somos. Esta noite inexorável de xaneiro non entende de treguas. Fuera de sagrado, nadie duerme. Esta noche todos tienen que cargar con sus culpas. A insoportable levidade do ser esváese nesta narración delirante, desafiante, onírica, onde o home e a muller son diseccionados coa violencia dun entomólogo por parte dunha narradora que, desapiadada, remove a conciencia dos lectores ata esgotalos. Como na caleixa dos espelos de Valle, as figuras, por veces grotescas, totalmente alienadas, non se recoñecen nin a sí mesmas. Transitan pola noite movidos pola desesperación, a frustración, o medo, a fuxida, o desexo máis oculto, a paixón máis reprimida. Non hai regras pros que non dormen. Desde a primeira liña e a traizón, a escritora apodérase dun lector inerme, desapercibido, e rétao, lanza a luva en demanda dunha resposta. Esta non se fai esperar. Percorremos da súa man as horas dunha noite eterna que agocha a maternidade interrumpida, a adolescencia perdida, o incesto, a denuncia social, a dorosa soidade das almas, a repugnancia, o sentimento de noxo polos propios corpos. Pel e vísceras, e polo corpo dos demais. Homes lesmas, mulleres despoxos. Trala éxtase, só se busca a fuxida. Tralo consumado, só subyace un valeiro insoportável. Trala procura do sórdido, os insomnes afírmanse como animais. Fixadevos, en Nadie duerme os personaxes non se chaman, non teñen nomes. Son individuos, non persoas. Isto é, renuncian a determinarse, móvense nun contorno que non é. Tampouco non hai historia, nin existen indicadores temporais nin espaciais. Este é un dos mellores acertos técnicos, para min, da novela. Este é o esquema que a autora Elise construe, o continente polo que os lectores nos movemos. Mais por riba de todo isto, Nadie duerme é lirismo en estado puro. Mesmo da violencia, do abuso, da luxuria, da inmundicia, do noso do corpo, o corpo como a prisión, mesmo por riba da mentira,
brota a poesía, a outra cara oculta da lúa que agardábamos de Sina. O agasallo poético, en forma de sutil verniz que todo sublima, indo máis ruín. Poesía desde a primeira páxina. Lorca, ese nocturno de Brooklyn Bridge que abre e pecha a novela. No duerme nadie por el cielo. Nadie, nadie. No duerme nadie. Pero si alguien cierra los ojos, azotadlo, hijos míos, azotadlo. Por veces, o realismo dunha descripción fría, aséptica, culmina nun exercicio lírico que nos devolve a esperanza de que algo fermoso ainda permanece. La mujer cansada, el galán frustrado, el africano clandestino procuran entablillar las alas tronzadas de este pájaro joven que golpea contra el cristal y que no sabe todavía defenderse del frío. Da violencia de sexo agroman fermosas aliteracións poéticas, escoitade. Tengo también lengua, porosa y dura, como los gatos. La refregaré contra tu nuca, hasta que sientas que te nacen hematomas. Después, clavaré el cuchillo en tu hueco. ¡Loba de lava! Aullarás a la luna. Eterna lúa lorquiana que reaparece. Tanto miedo, tanto de quedarse sola, como si la luna se buscase a sí misma por el cielo. La espiral brillante de Sirius continúa danzando en lo alto. Venus se desliza lentamente, abandonando Ofiuco. Llueven meteoros de las cuadrántidas. Los anillos de Saturno proyectan su sombra. La luna amenaza con caer y anegarlo todo de fría lava blanca. Nadie duerme é unha pequena xoia, unha mostra narrativa que ven perpetuando o universo literario da autora, un libro que arrastra, que engancha, que sorprende, pero que sobre todo nos rompe por dentro. Grazas, Sina. Faltan as palabras, moitísimas grazas, Amparo. Isto é o mellor das presentacións, sen dúbida. Isto, na escritura hai dúas cousas, cando escribes e cando escoitas, cando hai un lector inteligente ao outro lado, e iso é un milagre. Que me puxeches maravilloso. Sí, sí, sí. Creo que xa contestaste a última pregunta, que era a máis difícil, pero aínda así vou na formular outra vez. Bueno, outra vez non, vou na formular. Unha das cousas que fixen estes días tamén foi apuntar algúns dos sintagmas que lle apuxeron a Nadie duerme nestas semanas desde que vende saír, que vos digo agora algúns. Cospe os nosos pesos máis insondables tabús, bate forte nos fociños co fel das nosas fondas vergoñas, hai dureza e desamparo, o poético envolvendo o sórdido da noite, novela de respirar fondo, a contracorrente, lectura inquietante, dá para unha reflexión profunda sobre o desexo e os nosos demos, unha novela durísima, profunda, sangrante e redonda. É unha inmersión en apnea até o interior máis animal e primario do ser humano, un texto extremo, é o lado menos amable e máis repulsivo da nosa realidade. É un relato que se revolca na dor, que batuxa nas desgrazas e as miserias humanas, universo fechado e claustrofóbico, realismo sucio, un bramido feroz, dorido, texto proteico, fecundo, dunha beleza devastadora, novela intensa e desacougante, deliciosamente dolorosa. E agora ven a pregunta difícil. Para min é creo que é a pregunta máis difícil que me fixeron algunha vez sobre o meu oficio de escribir. A quen vai dirixida toda esta construcción sobre a soidade, o desexo e o desamparo? É dicir, para quen escribes?
quen pretendes ter en fronte, se que pretendes ter alguén en fronte, ou cabería quizáis preguntarse contra quen escribes, e isto acabas de respondelo, non? Escribes contra ti mesma, pero para quen? Así como contra quen teño clarísimo, contra mí mesma non teño nin idea para quen. Son incapaz de decirlo, non teño nin idea. Non, é que non sei se me resulta interesante siquera a pregunta para quen. Non pensas en ninguén? Non, eu non penso. Eu penso en min como público. Ti tamén, verdade? E ti, María Xosé? Eu non penso en En ninguén. ninguén. Non, eu escribo contra min, basicamente. Outra cousa é dicir que recollas. Pero non me interesa nada esa pregunta. Sempre. Que texto? O que acabas de ler. Todos estes están sacados de Requeixo, de Moure, de Alberto Salazar, e despois de algunhas opinións que tamén foron saindo en Facebook. Eu fixen un mix de diferentes opinións que foron saindo. De todos xeitos, todas esas adxetivos fortes e tal, realmente as novelas, como ben sabedes, son unha especie de Frankenstein que va recollendo, o que che dixo alguén, o que tal, o que che pasou a ti, o que non sei que tal, e de repente é unha especie de destilado. Pero curiosamente, cando estás escribindo, estás en unha situación de alerta, de escoita, e durante ese tempo eu abrime a xente, e a xente contoume, escoitei o veo do mundo. Realmente, se sintonizas, o mundo o vea. Simplemente tens que facer a pregunta indicada. A dor e a maneira de facernos dano coas relacións persoais é enorme. Algo que se viu intensificado, sobre todo toda esta información, intensificouse dun xeito moi claro a través das redes sociais. Iso tamén é importante. Sabedes a cantidade de basura, de excedencia, de dor que hai no mundo, non digo un aberto, sino nos chat, que un fala de esos relatos despudorados, non? No que a xente sinte a exhibición da súa vida íntima. Hai moitísima violencia, moitísima dor. Entón, eu veo, me escribo tamén para reaccionar contra o veo, porque o vexo, e xa está. Moitas gracias. Xa moi tarde, Isabela nos mata, que era. Xa moi tarde, hai que ir pechando por si tedes algunha pregunta ou... A ver, eu diría que o que ti dixeches alrededor da lingua, pois, vamos, todo me parece correcto e máis está escrito con moita, como poesía en moitos casos e con unha, vamos, unha linguaxe especial que se nota moi traballada e todo iso. Agora, o resto, a min pareceme que estamos rodeadas de pornografía permanentemente e que iso non asombra, está en todas partes, está na televisión, están nas novelas, quero decir, toda esa sordidez estamos la vendo permanentemente. Non é, vamos, nada que... O único que si as mulleres son tan tontas que non se decatan do seu papel, podese decir algo é moi forte, non? Pero eu creo que iso é unha realidade, é a realidade do macho e da femia que procedemos dos mamíferos e que non varía. Eu creo que adiantamos moito, parécenos, non, desde o punto de vista
psicolóxico, filosófico, científico, moitísimo, pero sin embargo seguimos follando como elefantes. Bueno, os que siguen. E entón, pois, realmente é o que é. Non sei, a mí pareceme que... Non, é que a cuestión, por eso había movilización, hai momentos dos personaxes e das mulleres que de repente, decir, teñen un tipo de gozo diferente, non falocéntrico, digamos, non? De repente, decir, esa idea de comunión co cosmos, da idea do corpo como integridade e non tan xenitalizado. Hai unha certa idea que é moi budista nese sentido, de búsqueda. Hai unha revolución corporal que hai que facer, o xeito de como nos concibimos o gozo. Ata agora realmente éramos uns buracos a perforar. Es que non somos concebidas, non nos concebimos. Claro, pero por exemplo, mira, no tantra, no tantra, por exemplo, no budismo tántrico, toda esa historia que está montada en base a enorme potencia sexual feminina, e a idea non é xenital, e de feito o pene ten unha función moi subsidiaria. A idea é habitar o corpo de outra maneira, debe ser posible. Habitar o corpo sempre, deixando, hai esa imaxe, e hai unha imaxe continuamente que aparece no libro, que o pene como pica, como fecha, como tubo, como coitelo. Vale, debe ser posible gozando nosos corpos todo. Xa me dirás ti como hai relacións heterosexuais sin pene. Pues me parece que sí. Podes decir, concebir o sexo como algo moito máis o corpo de outra maneira. Non estamos afeitos a avergonzarnos no noso corpo, avergonzarnos. Parece que vai sendo hora que realmente asumamos o corpo, que non lle poñamos etiquetas, e que o exhibamos, non que o tapemos, sabes? Que fagamos como se non temos corpo. Vale, temos corpo, que pasa? Creo que iso só saben as lesbianas. No. No, mira, es que como dijo aquel, no, eso no fue sexo, solo fue una mamada, pues claro, es que el sexo es todo, desde aquí hasta aquí, y la neurona, lo más importante, como ellos no tienen, pues vamos a joder. Pero a verlo, se puede. Como hoxe en día as mulleres teñen moito máis que dicir respecto a... De hecho, hay muy buenos amantes que son casi impotentes, y ahí lo dejo. Yo ahí lo dejo. No. Sí. No discutimos nada. Si se casa unha visión un pouco transnoitada. É un problema de poder do que eu falo, non estou falando de cousas, de sexos, de cousas, claro, non sei. pero a cuestión é, desde que momento asumimos que aí hai poder, é que temos que descontrolar, é o desexo, o problema é por que relacionamos poder con desexo con poder. Con su deseo, con el nuestro. Exactamente, ese é un problema, vale, pois iso é o que hai que demostrar. Perdona, é la testosterona, non hai nada contra ela. Ay, yo quiero discrepar, es que si no estamos jodidos, no puede ser. Eles saben no perfectamente. É la testosterona. Eu fui ao meu ginecólogo, pedille testosterona, me dixo, mira, eu doucha, pero te vais a ir barba, bigote. Efectos secundarios. Pero non hai, hecho que hai. De todas formas, María Xosé, ti acabas de dicir hai un momento que vese todo ese traballo coa lingua, pero que boa parte disto que o vemos a diario na pornografía. Para min está moi lonxe da pornografía, non só pola linguaxe que utiliza, pero eu como consumidora de pornografía vexo nas antípodas. O erotismo e a pornografía diferencianse pola linguaxe e pola cultura, creo eu. Perdón? Sí. Non te oí, pois?
Que non oíche? Sí, non. Digo que o erotismo e a pornografía realmente diferenciámola pola linguaxe e pola cultura. En plan tal, pois é bonito, e se eso mesmo dis borde, pois é feo. Sí, podría ser, pero esta novela non é ninguna cousa nin outra, non diría que é erótica. Non estou falando desa novela. E como se me dice, eu co gallo da novela de Xina relín a Sade, non? Especialmente a Justín. Que me diga a min que Sade é unha narrativa pornográfica, vamos a escribir. A ver, e mira que cruel Sade, non? E non hai pornografía, en Justín non hai pornografía. A ver, hai unha fronteira entre... O sexo é moito máis duro que nos tempos de Sade. Que o sexo actualmente é moito máis duro que nos tempos de Sade. Moitísimo máis, é dicir, o sexo cada vez é máis bestia. E se lees, por exemplo, relatos da prostitución e eso, pois daste conta de que bueno, sin ir tan longe, o mesmo Baudelaire e todos estes, é dicir, a forza do amor está en ferir, en machacar. Eso é a gran satisfacción masculina. A prova é que se non eres virxen non estás tan ben cotizada, é que canto máis nova sexes mellor, é dicir, canto máis... Eso está dentro, está inmerso. Os personajes femininos de Nindendome son medio mantis religiosa, porque, a ver, estes que acaban de ter sexo, e ela de repente di, bueno, pues acabei, que desapareza esta cousa nocienta da miña cama, e dicir... Entendes? Claro, tamén son heavies. Son heavies, son mantis religiosas. É dicir, eu xa te utilicei, a túa verga, exaculaches, pasei no ben, fora da cama. Creo que é un puntazo, non? Nese sentido, que non é... Sí, eu vin que están construídos en pé de igualdade. En pé de igualdade. Tamén aparecen convencionalismos sociais, os que polos que todos estamos afectados, pero sí que os personaxes están en pé de igualdade. Tanto non se lle dá el esa boneca que abre de pernas, como a outra, en canto acabou, tú a tu casa e yo a la mía. Eu vexo aí unha paridade. Vexo paridade. Bueno, eso tamén o facían Sartre e Simón de Beauvoir elegantemente. Tú a tu casa e yo a la mía. Non, pero falo no caso desta novela, esta en concreto. Non é unha cuestión doméstica. E que as mulleres tamén, que é unha cuestión que está rolando últimamente, que non sempre teñen que ser víctimas ou non santas ou víctimas, pode ser ao mesmo tempo víctimas e verdugas. Claro, aí entramos dentro do tema do Me Too e da reacción francesa, que este outro tema é Isabela nos mata, pero aquí entraríamos, estamos xa bordeando esa... Sí, queremos marchar. Sí. Continuamos no... Este é unha... No, además no se le llama. Dani, incluso un pelín máis pequeñito.